O Bon Terceiro, o Orión, o Albatros e o Draco conquistaron o trofeo Pitusa Sabín. O domingo complicáronse as condicións meteorolóxicas, polo que só o Open puido disputarse con normalidade. Fin de semana de vela na ría de Muros e Noia marcada polas condicións meteorolóxicas. O sábado iniciouse a regata Mar de Finisterre do 10º trofeo Pitusa Sabín, organizada polo Náutico de Portosín, e finalizou o domingo cunha xornada complicada polo vento. Impediu que se completara o percorrido agardado en cruceiro regata e regata, polo que o domingo só se desfrutou dos Open a ter a proba un trazado costeiro polo interior da ría de Muros e Noia. Os barcos participantes completaron as 8,63 millas marcadas, polo que os Open 1 e Open 2 tomaron o protagonismo. Co remate da proba coñeceronse os vencedores desta división. O Albatros fíxose co título do Open 1, mentes que o Lubeca rematou segundo e o Atlante terceiro. O Draco levouse a categoría Open 2 por diante do Monte Ulía e o bronce foi para o Totem 2, barcos todos do náutico local. O comité de regata intentou adaptar algunha das probas da ORC, pero o vento impediuno, polo que prevaleceron os resultados da xornada do sábado. En regata o gañador foi o Bon Terceiro do náutico Punta Lagoa. Segundo rematou Mirfak, da Armada Española, e completou o podio o Sara 3.0 do Yates Bayona. Por outra banda, a clase cruceiro regata estivo dominada polo Orión, tamén de Bayona. A prata levou unha Ociralla do náutico de Sanxenxo e o terceiro posto foi para o Deep Blue. A entrega de premios estivo presidida por Pitusa Sabín e Jacinto Hernández, acompañados da directiva do Náutico de Portosín e o presidente da Federación Galega de Vela, Manuel Villaverde, entre outras autoridades.